Canto máis adiante, mellor. Chegamos as dúas ao tempo, eh? Por iso. Por iso. Ai, pa próxima vindeira, pa festa xa verás. Tendes o mesmo diante que atrás. Iso digo eu, tanto tempo. Ah, no. Ai, Xa te puxeches diante. Hai que madrugar máis. Bueno, sí. Andas moi espilida. A ver se non berras tanto. Mañá me poñer eu. É que non me espantas a clientela. Bueno, muller, tampouco te poñas así. Muller, muller. Ei, señora, sei que non hai sitio, case me tiras no chan. Hombre. Carai. A que non vaya pa vir á feira que quede na casa. Pero a feira non é para que rouban con todo, eh? É para que van pasmada. Hoxe ve todo o mundo á feira, non falta ninguén. Bueno, algúns veñen mirar máis que a comprar. E ti cando pasas pola casa, ó? Non, ten moito para vender, ó. Teño moito que cobrar. De min. Home, un becerro como un boi e non vi unha cadela, me cago. Pan Dios da bicha, a mí tamén me deben e non veño a airealo aquí á feira, coño. Pois se chamou la pa. Tranquilo, tranquilo. Ei, amigo, como vai? Pois andas a modo, eh? Sí. Agosto pasou e quen mallou, mallou. Iso é certo. Traballo feito, non corre presa. Xa te chamarei pa matanza. Chama, chama. No. Esta feira que aquí vedes non só é feira de gando, pois aquí tamén facemos homenaxe a Castelao. Tedes moitos oficios, artesáns con bo humor, salvo seu que non dá risa, pois eu sou enterrador. Oxalá que desfrutedes desta representación, facémola con cariño e tamén con moito amor. O amor á nosa terra e ás nosas tradicións. Viva a música galega, empezamos a función. Barato, barato, vendo barato, camisetas, xerseis, calzoncillos. Barato, barato, barato. Que fas? Pero que fas? Séntalle moi ben a miña dona. Ai, pata, home, que cheguei eu primeiro. Mira. Eu paguei a Oh, mirade, a min págame. Vamos pagar, Cebolas, cebolas da casa, das que non podrecen. A ver se é verdade. Pagar é o que A de ras, señor. Vai a unha lista logo. Por logo, traia moitas grazas hasta a próxima feira. Vale. Grazas. Sei que a merca Cebolas. De bolas podres. Oh, oi, podre está usted, Langrana. As cebolas non están Xa podres. frenaron. Están para comer unhas e guardar as outras. Ei, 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 as cebolas son do señor, por favor. Pero que bueno, eu que faltaba. Eu sei o que compro. Eu sei o que compro. Sí, home, sí, señor, leva. Ai, señora, escachoume un ovo. Ah, madonna, na vida escachei un. Ata hoxe, mire pa aí. Eh? Ahora ten que levar a dúcia, poña aí. 2, 4, 10, 11. Pois aquí falta un. Home, o que escachou teno que pagar tamén e logo. Vaya, oh. Pague. Se non rematan co conto do ovo, marcho, que hai máis feira que atender e teño moito labor que facer. Pementas de Herbón! A ver, ó levado uns pementiños apañados esta mañá, mira pa aí. De Herbón non, señora, serán de Padrón. De Padrón non, son de Herbón. Ah, pois a min eses pementos son do montón. O montón, montón es. E pican ou non pican? Veña, den un cento pa aquí. Mira, mira, Bueno, depende da ocasión. Mira, levades os dous, veña, veña, mira. Teredes como unos... Ah, sí, habedes volver. Sí. Ah, habedes volver. R$2, non? Ah, rubia. Ah, rubia. Rubia. Va, rubia, va. Rubia. A vaca ten boas palas. Pois mansa non parece, pois. Dá a man e ara dereito. Bueno, a vaca é bastante guapa, bastante ben feita, pero tiene que ter máis mantida, oh. E ti máis calado. Preñada non está. Anda máis lixeira. Cousas de tratantes de gando. Bueno. Certo día pitoume unha vaca. Que coidará de min? Bo, total, un home con anteollos. Se cadra ti non és máis que min. Rubia, vamos. Xa te vista a feira. Va, Rubia, va. Va, va. Sí, va, va. Vamos, Rubia, vamos. Va. Anda, ah, oh, anda. Velaí a ledicia de pensar que cando miña calivera estea ao descuberto, xa non poderá axudarme ningunha vaca. A morte non me arrepía, e o mal que desexo ao meu enemigo é que viva de sobrevivirse. Eu son dos que estruchan a cara para palpar a propia calivera e non fuxo dos cimenterios endexamais. Tanto é así que teño un amigo que é enterrador nun cimiterio de cidade. Pero este amigo non é de certo é amigo meu, é somente un obxecto de experiencia, un coelliño de Indias. E que é un enterrador, sabe sempre moitas cousas e cóntaas con humorismo. Compren, compren, compren. Zapatos, chaleco, chapeu, compren, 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 chaqueta, chaleco, pantalón, compren, calidade. Pode probar, señor, pode probar. Moi elegante. Senta como unha luva. Compre. Este enterrador é un enterrador de cidade que dispe descalzo aos mortos para vender a roupa vella e fedenta. É un enterrador de cidade que dispe descalzo aos mortos para encher as tendas. É un enterrador de cidade que dispe descalzo aos mortos, para encher as tendas. Quen compra un dente de ouro? Quen compra un dente de ouro? Quen compra un dente de ouro? Vendo, vendo. Este enterrador saca boa xoldada co ouro dos dentes das caliveras. Ese enterrador saca boa soldada co ouro dos dentes das caliveras. Ese enterrador saca boa soldada co ouro dos dentes das caliveras. Este enterrador tense por o máis ben e cóntame cousas tráxicas que fan rir. E cóntame cousas de rir que arrepían. E coas sorpresas da súa conversa foxen as horas sen decatarme. Oi, veña, veña. Teño que contarlle en segredo unha cousa. Sempre que vostede sexa home de ben e amigo leal. Eu encontrei uns papeis nun cadaleito. Oh. Nun cadaleito que eu non sei de quen será. O esqueleto que estaba dentro tiña un ollo de vidro que me fitaba con xenreiro. Memorias dun esquelete. Memorias dun esquelete. A letra está feita cun carabullo. En cachos de periódico e papel de fumar. Sabe ler, sabe ler. Sabe ler. Sabe ler. Vendo, vendo. Quen compra? Vendo. Vendo. Ese é un ollo de vidro. Aquí non se mercan ollos de vidro. Venga comigo. Eu. E vostede que é médico? Non saberá onde compran ollos de vidro? Que cartas. Cartas. As memorias dun esquelete é o que ides ver. Escoitade, pois, a un home do outro mundo, pregándovos por adiantado que non me fagades solidario das súas ideas. Ai, si ti virás Acabouse a Se ti viras o que eu vin, ai, na feira de Monterroso. Se ti viras o que eu vin, ai, na feira de Monterroso. Un enterrador vendendo, ai, o que lle roubou aos mortos. Un enterrador vendendo, ai, o que lle roubou aos mortos. Comenzo a ler. Vamos! Memorias dun esquelete. Eu nascín, medrei e fíxenme home, e un bo día enfermóuseme un ollo. Fun aos médicos. Ai, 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 o meu ollo! Ai, que non vexo nada! Ai, a ver os médicos, por favor, que non sei que lle pasa a este ollo. Ai, o meu olliño, o meu olliño. Ai, a ver, oh, que pasa aquí? Ai, tranquilo. Oh. Volva mañá, eh? Mañá. Sí, volva mañá, mañá. A ver, home. A ver, aquí, home, aquí abaixo. Ai, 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 ai. Ui, está mal, eh? Oh, xa sei que Ten está que mal. vir máis veces. Máis veces. A ver, que lle pasa? Aínda non curou, eh? Home, xa sei que me doe, non vexo. Vamos a probar. gastado unha manchea de cartos. Aquí sígueme doendo. Ai! Ai! A ver, médico! A ver, home, home. A ver, a ver, a ver. Que me doe moito, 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 moito. Oh, ui, Dios mío. Oi, o sandar sandou, eh? Sandou. Sandou. Ai, Sí, bueno, sí, bueno, sandou. sandou. A ver, que lle miro tamén, a ver. A ver se sandou. Oh. Quédalle grolo. Que me dá grolo. A ver, mire pa lá. Ora pa lá. Pa arriba. Pa baixo. Sandar sandou, pero quedoulle grolo, eh? Oh, quédame grolo. Por aquel tempo tiña un galo tan amante que viña comer na miña man. Chamábanlle Tenorio. Pitas, pitas! Churras, churras! Aí ten, buen comiño! Esperado, ahora, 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 por aquí, A ver esos oviños, por aí comede, esos oviños por aquí, piñiña. A ver un poquito de, a ver un poquito. Que pasou? Ese ollo grolo é para manchar? Vaite, vaite, galo Tenorio. Déxame ficar máis perto. Sí que fas burla de mí. Ah! Tenorio deixouno todo! Deixouno todo! Ai, agora sí que non penso nada. Ai, a ver, oh, a ver. Ai, meu olliño, como está que non veo. A ver, ai, quédame. Oh, vai precisar outro ollo, eh? Outro ollo. Outro ollo, sí, señor outro ollo. A ver o que di a miña colega. A ver, A ver, a ver, a ver. Un ollo de vidro. Un ollo de vidro. A ver, a ver. Sí. Un ollo de vidro tamén imitado que bule todo. Non sei que lle vou a poñer. A ver, a ver, a ver. Ali sospecho, puse. A cantas mulleres engaiolei ciscándolles o ollo de vidro. Morrín entre cobertores, como morren a cotía os bos homes. E ben afeitado e ben peiteado, o meu traxe dos días de festa. Que, por certo, foi para un servidor o día seguinte. Me decías que che escachase a calivera cun sacho. Fun pa debaixo dos terróns sen que ninguén se lembrase de quitarme o ollo de vidro. Deitado na miña caixa de piñeiro repousei moitísimos días. Tantos que perdín a conta. Vide vermes, vide vermes. Este veu en caixa de piñeiro, que xa repousou moitísimos días. Xa perdeu a conta. Leva días enterrado. Está podre. Hai que ir facéndolle cócera. Aquí non está permitido presentarse en sociedade con farrapos de carne fedenta apegada nos osos. Os esqueletes non ven nin comen. Olen tan ben como os vivos. Hai que manxar a pouca freba que trae. Foi unha noite de luar cando saín da cova por primeira vez. Hai que desentollarlle as pernas. E cando me erguín e botei a miña cachola fóra da terra, fiquei pasmado. Aquel ollo de vidro que de nada me servira na vida, Serve para mirar! Serve para mirar! Oh, mua, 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 mua. Ten un ollo de vidro! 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 Dun pulo, brinquei da cova e fun cara ao ribeiro dos esqueletos. Os esqueletos son tan parvos como as persoas. Non pensan máis que en bailar. Para min, todos os esqueletos son o mesmo. En troques, eles entre sí coñécense moi ben. Debe ser porque eles son cegos e eu vexo. Veña, unha danza macabra. A danza de Saint-Saëns. Dálles co calcañar, medianoite unha cantiga, Figuezague vai cantar. Todo o mundo se menea, foi os osos ao bailar, unha parella no musgo, bellos goces saborear. Figuezague zarabanda, todos collidos da man, Figuezague mira banda, o rei brinca co vilán. Afasteime do rueiro e reparei nun esquelete que estaba sentado nunha campa e tiña a cabeira ladeada. Iso é porque a expresión da tristura e melancolía neste mundo. Oh. Será vostede algunha muller das que mataron en Oseira, Nebra ou Sofán? Non, señor, non. Eu morrín de tristura. Oh. Moi fonda debe ser a súa tristura. Eu morrín namorada do home que podrece baixo esta pedra. Era un sarxento de bigote arrichado que fumaba charuto con vitola. Oh. E leva un epitafio en verso castelán. E un retrato con marco de varilla dourada. Oh. Aí vimos. Si os hai, non dan sinais. Oseira, Nebra e Sofán. En Oseira, o bispo quería desmontar o baldaquino do mosteiro. Xa espoliaran o reloxo da torre, os sinos, parte do coro e varias fontes. A xente rebelouse na defensa do seu patrimonio e foron asasinadas vilmente pola Garda Civil sete persoas. Sete! Cinco mes quedaron mortos e unha pobre embarazada e unha nena que á escola tranquilamente marchaba. Que nunca sosego gocen, nin xamais desfruten calma, que purguen aló no inferno tan horrorosa matanza. Que purguen aló no inferno tan horrorosa matanza. Aí vivo. Se os hai, non dan sinais. Oseira, Negra e Sofán. En Negra, na ponte de Cans do Son, mataron catro mulleres e un home. As mulleres á cabeza, loitando para non pagar o déficit. Un arbitrio para sufragar a mala xestión municipal. Non se paga o déficit! Non se paga o déficit! Non se paga o déficit! 300 persoas na ponte de Cans. Tratadas como a cans! Disuélvanse! Non se paga o déficit! Non se paga o déficit! Non se paga o déficit! Alto a la benemérita! Pim! Pam! Pam! Pum! 330 delas van ao chan, tratadas como a cans. Pim! Pam! Pum! Pum! Catro mulleres e un home matadas como a cans. Aí vivo. Se os hai, non dan sinais. Oseira, Nebra, Sofán, Sofán de Carballo. En Sofán pecharan o cemiterio vello para facer un novo no terreo do cacique. Os veciños seguían enterrando clandestinamente os seus difuntos no cemiterio vello. Un día, cando ían dar sepultura a un meniño de 4 anos, a Garda Civil tentou parar a comitiva fúnebre disparando. Maldición para Regueiro, cacique sanguinario, e para a Garda Civil que as mulleres asasinou. Un noso pai para os mártires de Oseira, Nebra e Sofán. Un noso pai para os mártires de Oseira, Nebra e Sofán. Nestes días hai moitos enterros. Non sei se non haberá andazo, pois revolución non debe habela coa cobardía que teñen os vivos. Quizás haxa folga de médicos, aínda que non coido que os médicos poidan evitar a mortandade. Hai andazo na cidade? Eu que? E logo vostede non sabe de que morreu. Eu? Sí. Eu. Oh. E logo el haberá folga de médicos. Non hai folga, non. E antes de enterrarme, dous médicos. Que arremanzada con pinta de cortador había unha cabeza cun ferrón. Perto de min repousa un zapateiro. Contoume as súas contas nun tono menor. Eu tiña unha voz de trono, unha voz que metía medo no fonda que era. En calidade de fenómeno, entrei como baixo no Orfeón. Morden, mismo, dalle saco calcañar, medianoite unha cantiga, zigue, zague vai cantar. Todo o mundo se menea, oi os osos ao bailar, unha parella no musgo, vellos doces saborear. Non me botaredes fóra. Tes gorxa, pero non tes orella. Tan magoado fiquei que perdín a cor e os folgos para o traballo. Desganeime, enfraquecín e púsenme a morrer. Todas as noites escoitaba os ensaios do Orfeón, acochadiña nas tebras da rúa, suspirando arreo, coa alma doída. A tristura foi estruchándome a caixa do peito e no derradeiro ensaio do Orfeón fuxiu a vida de min nun suspiro de naído. Pobre zapateiro, morreu de saudade. Por matar o tempo, fun ao cemiterio civil. Alí non se baila, alí todo é serio. Cando entrei, funme cara a un fato de esqueletes que estaban escoitando a leria dunha caveira que tiña un buraco na sen. Caveira de suicida, moi século XIX. Ai, ¡Unidad! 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 ¡Hay que tener unidad! ¡Hay que tener unidad! En la unidad está el progreso. En la unidad está el progreso. La unidad es la solución. La unidad es la solución. Hay que ser unidos. Hay que ser unidos. Na media hora que estiven escoitando, nin tan siquera puiden apañar unha idea. Aquel suicida tiña un só ideal, a República. Eu no mundo tamén fun un pouco republicano. Aínda que nunca pensei que a República fose quen de gobernar España. O que máis me feriu daquela xente foi que non quixesen falar galego, sabendo que os esqueletes. Non poden falar ben o castelán. Non ten volta que darlle. Se gorxa, non pode pronunciarse o J nin o G fortes. El gasto público es un ejemplo de mala ejecución. El gasto público es un ejemplo de mala ejecución. La unidad como ejemplo. La unidad como ejemplo. Oíndolles dicir que o progreso vai cara á unidade, tomei a parola para explicar. O progreso vai cara á armonía. Porque se vai cara a esa unidade antipática, antiestética, antinatural e criminal, por riba do progreso está a perfección, e por unha dignidade que xa vai sendo dignidade persoal, non debíamos consentir que na fala dos nosos avós se expresase somentes a incultura que lle debemos ao centralismo. Progreso! Dignidade! Dignidade persoal! Naquel intre esquecime de que non era home nin suxeito de dereito. Ai, eu xa morrín e non son nada, e aínda serei menos cando a terra me coma de todo. Comprendendo que era no mundo dos esqueletes, volvín dicir: Como queredes falar castelán se non tedes orza? Non hai orxa. E sen orxa non hai E ni jota. E sen orxa non hai E ni jota. Vostede facer mal falar con oitocentistas. Un inglés que fala galego. Son moi amigo do inglés. Xuntos paseamos moitas veces e falamos da terra. Moito falan da terra os vivos. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, bla. Bla, bla. Bla, bla. Bla, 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 bla. Unha cousa é a terra e outra a paisaxe. Unha cousa é a terra e outra a paisaxe. Para os vivos, a terra é unha cousa ben fermosa, por certo. Para os vivos, a terra é unha cousa ben fermosa, por certo. E para os mortos, a terra son as tebras. E para os mortos, a terra son as tebras. E se a terra non precisase de nós para botar erviñas e floriñas e lucirse a conta dos apobrecidos, non morreríamos. Se a terra non precisase de nós para botar erviñas e floriñas e lucirse a conta dos apobrecidos, non morreríamos. Non morreríamos. Ma Gosto con castañas, ourizos e máis blandas, tamén recollo noces con uvas e mazás. Magosto con castañas, ourizos e máis blandas, tamén recollo noces con uvas e mazás. Remexo, remexo e cumpro un desexo, tres pasos para diante e outros para atrás. Remexo, remexo e cumpro un desexo, tres pasos para diante e outros para atrás. Min divertirme moito. Min sentir non ser no outro mundo para doar ao rillote unha esterlina. Parece mentira que teña un humor tan pouco nobre. Que clase de xogo é ese para entreterse? Inglés, non xogues! Deixa a cadeira do rapaciño. Que mal lle fixen eu? Estea se quere. Os obreiros do mundo queren as patacas baratas. Os labregos queren a suba das patacas. E hai homes que non viven das patacas. Aquí as patacas non son problema ningún. Mais polo que fomos no mundo respectivo ás patacas, dividímonos en dúas castes. Non hai ninguén que me avantaxe como poeta. Poeta? Poeta? Chico, ti fuches un pataqueiro que morriche de fame. Estás en mausoleo de mármore. Fun home de moito merecimento. Ti engaiolache os indios no Chaco con adoas de vidro e morriche en arrecendora santidade. Kyrie eleison. Christe eleison. Eu deixei cartos para escolas e hospitais. E ti, non fas máis que macanas. Poemas! Poemas! Sempre fuche unha besta. Desas que pa distinguir entre o ben e o mal consultan simplemente o Código Penal. A ti, sin diñeiro, acabáronse todas as actividades. Ti non és ben asesado. Ser ou non ser. Esa é a cuestión. Ser ou non ser, esa é a cousa. Debaixo dunha cruz de pau mal pintada con ferruxe, repousa un esquelete que, segundo fala, foi tan desventurado no outro mundo como é feliz neste. Eu era criada de servir. Aunque non era bonita, tiña mocidade. Pero un día caeu un dente ata que un demo de señorito. Si queres ir ao dentista, eu teño cartos. Teño cartos. Teño cartos. Canto me afeaste por telo na boca. Non sei como facer. Terás un traxe de seda e beberás champán. Champán. No. Champán. No, es que Champán. Non fagas caso, o señorito faiche as beiras, o señorito escarabella na túa tolería de moza. Champán, champán, champán. Deixa fóra o dente, muller. Fai caso do señorito. Terás un traxe de seda e beberás champán. Champán, seda, champán, champán. O dente vaiche costar un fillo, e o fillo vaiche costar o creto e canto tes de boa moza. E beberás champán, champán. Caín a rolos e atopeime ca morte. Nunca probei un vestido de seda e tampouco un grolo de champán. Fea, vivín, mallada e batida. E agora, por fin, podo dormir. Mallada e batida. Lémbrome que sendo eu un rapaz, chegou meu pai de América. Na miña admiración de fillo, sempre tiven a meu pai polo máis bo, arriscado, intelixente e forte do mundo enteiro. O barco! Chegou o barco! O barco! Agora! Ese é meu pai! Meu pai! Oh. Maldigo as terras que lle zugaron a vida, meu pai. Vostede era digno de volver san e millonario. Oh, pobre, como está meu pai? Oh. Filliña, túa nai a Carmela non vén. Non veu, que está facendo as filloiñas na casa. Aínda non rematara de contar a miña historia cando un esquelete deses que parecen parvos ergueuse como un lóstrego e deume tan forte aperta. Meu fillo! Meu pai! Ai, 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 que me parteu unha costela. Xa creín que non te encontraría no medio de tanto esqueleto. Pero iso sí, cando che vin, doume tal golpe no peito que eu creín que me escangallaba de todo. Bueno, mire, filliño, teño que ir aló a San Andrés de Teixido a cumprir unha ofrenda que non cumprín en vida. A miña e alma hase encarnar nun lagarto. Oh! E moito tempo tardarei en volver. Coidarei da túa cova. Hai que botar unha ollada ao teu esqueleto. Ben sabemos que hai un veciño coxo e pode roubarche unha perna. Desde hai tempo veño reparando que un home de carne e óso sae dunha cova, gabea pola parede do cemiterio e foxe cara á cidade. Sentino eu, dalí a 3 horas volve para o cemiterio, ensumíndose nun dicir amén, debaixo da terra. Pois eu, a primeira vez que tal reparei, non quería dar creto ao meu ollo. Oh! Ben o sabemos. Puxécheste o asexo agardando que xurdise da terra e foches tras del. Ben o sabemos. Puxécheste o asexo agardando que xurdise da terra e foches tras del. Correr corrió condenado, mas ti escorregácheste polas outras dos muros e non lle quitaches o ollo de enriba. Ben sabemos que chegou ao burgo máis pobre da cidade e que parou diante dunha chousa, entrando despois nela por un burato da porta. Aínda bo foi que subiche ao tellado da chousa e saltache á horta que hai por detrás. Por un buraquiño puiden fitar a escena máis arrepiante que puidese imaginarse. Oh. Unha lámpada de aceite alumeaba mornamente a cariña fraca e encobeirada dunha rapaza que dormía nun leito misérrimo. A pantasma chegouse a ela e estivo unha chía de tempo, cos beizos pousados no pescozo da rapaza. Cando emerreu, tiña a boca oureilada de vermello e do pescozo da rapaza corría un fío de sangue. E da pel da súa cariña fraca arrufiaba a brancura da morte. Aquela fantasma era un vampiro! No seguinte día, a rapaza, o fantasma chuchou o pouco de sangre que podía dar aquela rapaza. O vampiro seguío chuchando o sangue de máis vítimas que ían morrendo, como as lámpadas de aceite chuchadas polos morcegos. Ai, esqueleto, quixeche saber quen era o vampiro que o mundo dos vivos e fuches ler o seu nome de bronce na rica mármore da campa. O nome só abondouche. Fora un canalla que roubaba para darlle regalía ao seu manduzo de porco. Dono da xustiza, roubaba de da súa confortable casa. Para que dicir máis? Era un cacique. Cando un morto aparente estivo apegado á materia e foi na vida un malvado, xa era sepultura para manter o corpo físico co sangue que chucha das persoas vivas. Vampiros hainos, pois logo, polo sí ou polo non, debían queimarse todos os caciques. Os caciques son capaces de facer os mortos para seguir vivindo a conta dos malbocados. O vampiro era un cacique! E aquí rematan as memorias dun esqueleto. Xa que destes as memorias do esquelete soterrado nun cimiterio de cidade, e xa que vos regalastes aprendendo cousas do alén que non sabíades, ben podedes escoitarme un anaquiño máis. Co ollo de vidro mercado un enterrador de cidade, pillei o camiño da parroquia de Tal, e alí, no adro da igrexa, e coa axuda de xente valente, Aí repousa o meu amigo. Chega é medianoite. Non agardemos máis. Veña, hai que abrir a sepultura. E ser valentes, non teñas medo, esquelete. O meu amigo foi rapaz de grande intelixencia e dun espírito superior a toda louvanza. Estudamos xuntos na vella Compostela, pero a gripe escamoteouno axiña da miña vista. Abriga modiño para non escangallar o esqueleto. O teu amigo conserva o traxe e os zapatos novos. Proba de que o enterrador da aldea é mellor cristián que o seu colega da cidade. Como verdadeira proba de fonda amizade, quero darche o ollo de vidro. Despois de todo, eu non o quero para nada. Na cunca dereita da súa caveira pousei o ollo de vidro. E enriba das mans un bloque de papel mais un lápiz. Querido Pedro, velaí. Querido Pedro, velaí tes un ollo de vidro para que vexas. E papel e lápiz para que escribas. Serás o rei dese cementerio, mais pregámoche que non te fagas cacique. Non te fagas cacique! Pasados algúns meses, virei recoller canto ti escribas. Se canto escriba, meu amigo, é digno de interese, aseguro que será publicado. Veña, vamos, unha danza macabra. Zigue, zague, marcha en ritmo, dalle saco.